A Pobra pechou o verán con moi bo sabor de boca, tanto no eido turístico como a cultural. Os datos dan idea da grande afluencia de visitantes que se achegaron ata o municipio entre xuño e setembro. Máis de 2.000 persoas procedentes de todos os puntos de España, pero tamén de outros países europeos ou mesmo de Estados Unidos e países de América do Sur. O Camiño Xacobeo tamén tivo gran protagonismo coa chegada de numerosos peregrinos por mar e terra. Damos a benvida tamén a 230 peregrinos da ruta xacobea do Mar de Arousa e do Río Ulla e tamén en menor medida do Camiño de Santiago a Orixe. Vidos de sitios dispares do territorio nacional, sobre todo da Andalucía, Madrid, Comunidade Valenciana, Illas Canarias e Cataluña. Tamén viñeron peregrinos estranxeiros, destacando de Portugal, Francia, Holanda e Dinamarca. Na programación desenvolvida polo Concello destacou a Semana do Mar, con gran participación nas saídas de turismo mariñeiro, tamén as viaxes pola ría tanto en veleiro como en catamarán ou lancha e as visitas guiadas ao río Pedras. Seguimos mantendo as viaxes en veleiro, tamén as viaxes en catamarán, apoiado pois a empresa Piratas de Navia, co que colaboramos durante este verán e os veráns tamén anteriores, a Ruta do Mesillón, que tamén se leva a cabo por unha empresa e que nos potenciamos desde o Concello da Pobra. Compre sinalar tamén neste verán a relevancia da oferta cultural con máis de 2.000 visitas registradas ao Museo Valle Inclán, non só procedentes de outros puntos xeográficos, senón que se detectou un gran fluxo de veciños da Pobra, que se achegaron nestes meses para participar nas visitas guiadas que ofrece este centro cultural. O Museo Valle Inclán este ano tivo máis de 2.000 visitantes entre os meses de xuño e setembro, un incremento de 400 visitantes respecto ao ano anterior, que foron 1.572 visitantes. Subliñar tamén que tuvemos unha maior afluencia de xente da Pobra visitando o noso museo, co cal estamos contentos que se aumentaran esas visitas e chegáronse xente para visitalo dunha segunda ou terceira visita, pero tamén tivemos moita xente de primeira visita, que era a primeira vez que pisaban a institución musística que temos, non?